O Concello de Outes aposta polo emprego e a consolidación de poboación coa creación de brigadas de obras e facilidades para residir neste municipio. Plans como o Plan de Emprego da Deputación da Coruña que asuda a crear postos de traballo ou o APROL Rural desenvolvido pola Consellería de Economía, Emprego e Industria son aproveitados en Outes para xerar postos de traballo. Así, unha brigada de obras composta de cinco persoas traballa dende o pasado mes de decembro neste municipio. Agora vaise constituir outra brigada, de seis persoas co fin de xerar máis postos. Sacamos brigadas para, para obras, eh, vaise, face, vaise sacar agora unha de, con, que nos axuda a deputación de, para seis persoas durante cinco meses e procuramos sempre dar as maiores facilidades a todos os xóvenes que pretenden quedarse no Concello a traballar. En pleno aprobouse recentemente unha moción do Grupo Compromiso por Galicia, na que se solicitaba a incorporación do municipio ao transporte metropolitano de Santiago, unha medida que se está a estudar para dar facilidades no desplazamento aos mozos e mozas que estuden ou traballen na capital galega, para que poidan seguir vivindo en Outes. Apoyamos o Partido Popular para eh, estudiar e eh, a, ver se, se a forma de, de meternos no transporte metropolitano da área de Santiago, para poder eh, favorecer os desplazamentos do, da xente que vive, que vive aquí e traballa en Santiago ou que estuda en Santiago de calquera para eh, eso, para que teñan maiores facilidades para poder asentarse en, en Outes. eso, si sí, estamos agora precisamente facendo xestións e trámites para ver como, como para, estudiando o tema para ver como podemos facer Esto unido ás grandes infraestructuras que conectan Outes con Santiago potencian que a veciñanza poida manter a súa residencia neste municipio.